Allora, lei adorno un fai ruido, ni ergue torres de ámbar en lo guitarro, ni un plano de saqueo, ni obriga cubrirnos a cabeza como os nenos nas tardes de tormenta, pero é un poderío. É un oficio preciso de contrarios, leva dentro a nosa criatura, nenos retrospectivos, unha misericordia devastada, unha infección que morde e anula o patrimonio. Non fai ruído, pero se gafa en vivo. Precisa un odio seco, unha amargura cóncava, un seme negro. Ás veces ergue o puño do inocente, do dono da cordura, blasfema e racha alba, persuade da miseria. Mentres agroman lirios nazarenos nos cómaros de maio. Está de sempre en anos que xa foron e aquí seguen. Póñolle nome ao tempo, que vén do tempo aquel inconmovible. Arrabalde, quinteiro, contas de millo, de naval e neve, tanto son do costume. A suor non filmaba, semellando invisible, o sangue na moeda criminalmente inxusta, un artroxe de séculos, erguendo un rezo inútil a ira muda, en sepia de desterro e o mar ocioso e alleo, cando non degradado, remate de volta a gañar pobreza, que o poeta decora, corrido.